A xente pensa que ser artista te pasas o 90% disfrutando, sabes, e facendo espectáculos e o 10% descansando. No, mira, despois os 2 minutos estamos sabes, é super guai, pero o primeiro minuto é mosquetón cerrado, arnés todo agarrado. Cando ti plantas a unha persona a 30 metros de altura, pois esa persona a lo mellor precisa uns minutos para decir, bueno, estou aquí, isto é o meu campo de visión, non teño A chance. valentía non é a ausencia de medo, non? É saber que está aí pero enfrontalo. Un mosquetón é a nosa vida. Lei das artes escénicas no 2016 aquí en Galicia, 2016, estamos no 25, ainda non a temos, 54,6% dos artistas están por debaixo do salario interprofesional anual. O circo ainda sigue estando moi precario e vai a seguir estando moi precario ata que a institución non o recoñeza como arte. Non é que fagamos shows de mulleres, é que obviamente somos dúas mulleres xa, entón xa con iso contamos máis. Nos gusta ir dentro, non? Porque creo que dentro é onde máis conectamos con todo. O próximo ano, que ademais cumpliremos 25 anos, que son 25 anos xuntas, aí veñen cousas, non dixo máis. Son las bodas de bronce, ¿no? Las de plata. Non sei, pero nos casamos, nena. Fora tonterías, de verdad. E ademais, non, en serio, fora tonterías que non te coman a cabeza, porque as tonterías poden chegar a ser lobos moi grandes. Non, tía, non, a vida é unha, e xusto cando pasa o tempo, daste máis conta. E parece unha tontería, parece unha cousa de vellas, pero é que é así.